Boas tardes, Miguel, como estamos? Unha semana máis xa está rematando. Este fin de semana ven un dos equipos tamén que están na máis forma posible nesta categoría, que é o Silva. Como ves o equipo, como te vestí para o encontro deste domingo a 6? Pois outro partido máis no novo municipal, que a verdade é que cada vez que xogamos aquí nos veso un equipo moi forte. E ven o Silva, que estes últimos anos sempre comeza ben a Liga, da igual o rival. E esperamos un partido moi similar ao do Barbadás e esperemos sumar os 3 puntos. A nivel individual, como te sintes tras este gran inicio de tempada? Estamos falando que todos estades dando un nivel moi alto, pero como te valoras ti a nivel individual? Penso que todos os xogadores somos importantes, tanto Manuti como Javicho dan esa mensaxe, penso que todos o creemos. Se ves os nosos partidos, os gañamos nas segundas partes, xa sea a xente que sae do banquillo, da xente titular, todos somos importantes. Eu persoalmente vésome ben, vésome con confianza, tanto persoal como do adestrador e dos meus compañeiros, queremos ir sumando. E agora a nivel colectivo, como vos sentides dentro do vestiario tras este inicio? A verdade que se está falando moito do club, de vos como equipo. Como vos vedes a nivel interno? Como podes saber, vémonos moi ben, con confianza, sabemos que son dinámicas, estamos intentando aproveitar ao máximo a nosa e intentar que a derrota ou os malos resultados cheguen o máis tarde posible.